Hoy vamos a hablar de las técnicas de medida de la corrosión. Unha primeira parte, vou falar no mío portuñol, por tanto, entre medios do español e do portugués. Nesta primeira parte vamos a falar solo das medidas de corrosión que están en negro, que é un pouquiño do circuito de Ranles, a polarización lineal e de valores típicos de velocidade de corrosión. As tres técnicas máis importantes para medir corrosión son a medida do potencial, a medida da resistividade e a velocidade de corrosión. As tres poden facerse ou están implícitas na medida da velocidade de corrosión. A medida da velocidade de corrosión ten as tres, pero tamén poden facerse por separado o potencial e a resistividade. E, por tanto, hai veces que se fan por separado, pero sempre a única cuantitativa e a máis completa é a medida da velocidade de corrosión. A próxima, a máis conocido método para saber a velocidade de corrosión é o que é chamado a resistencia de polarización ou a polarización lineal, que veremos por qué. Sí, a próxima. Esta é a técnica de polarización lineal. É basada na lei de Ohm. A lei de Ohm todos a teñen que recordar do bachillerato, da secundaria, que é a relación entre o potencial eléctrico que se aplica á tensión eléctrica e a corriente. En este caso, que é relación da corrosión, esta lei de Ohm lo que mide unha resistencia a polarizar o electrodo. E por iso chamase resistencia de polarización ou resistencia a la polarización. Pero é unha resistencia, ten o mismo fundamento que unha resistencia. E esa resistencia ten relación con a velocidade de corrosión a través do que é chamado a fórmula de Stern. A fórmula de Stern ten unha constante B, gracias Daniela por señalar, e ten que falaremos dela, pero que o normal está posto abajo en vermello, que o valor de B é 26 milivoltios, é dividido por a RP. Isto que viene a decir? Pois que a relación entre a velocidade de corrosión e a resistencia de polarización é inversa. Si unha aumenta, a outra baixa. E, por outro lado, temos que facer a velocidade de corrosión en relación a un área, porque si non sabemos si pode aplicarse a 1 centímetro cuadrado ou a varios. Por tanto, de la resistencia de polarización pasamos a velocidade de corrosión si dividimos por a área e tamén temos en conta a constante que fa a relación entre a velocidade de corrosión e a resistencia. Que para o caso do concreto, o máis común é utilizar 26. A relación pode ser 26, 52, e, por tanto, utilizando 26, estamos en un valor medio que xa falaremos ou mencionaremos, ten relación con a pérdida gravimétrica, esta relación con la pérdida gravimétrica. Por tanto, en resumen, a resistencia de polarización é medir, aplicar mediante un electrodo auxiliar sobre o que chamamos o electrodo de traballo, e midiendo con un potencial a referencia, aplicamos menos de 10 milivoltios de polarización e vemos a corriente que pasa, porque cando non aplicamos tensión, a corriente é cero. Por tanto, partimos de corriente cero e pode verse un pouquiño de corriente e, por tanto, temos a resistencia de polarización. É unha técnica moi simple e que só ten detalles experimentales, pouquiños detalles para facerla bien, pero non ten moita complicación. A maior complicación que xa veremos para estructuras reales é que é necesario conocer el área. Non podemos facerlo sobre toda a estructura porque non conocemos a área e temos que utilizar distintas estrategias para eso.
Estaba aquí añadiendo solo que é importante, lo ven na parte baixa esquerda que dice que a técnica é non destructiva. É porque pasamos moi pouco potencial. É a relación entre corriente e potencial cando a corriente é moito pequena é lineal. Por eso, outra maneira de chamar esta técnica é a polarización lineal. Sempre ten que haber unha relación lineal. Si pasamos 10 milivoltios e pasa 1 microamperio, si pasamos 20 milivoltios pasarán 2 microamperios. Por tanto, hai unha relación lineal entre ambas tensiones. E a outra cosa que é importante é que cando medimos simultaneamente a resistencia do concreto e a resistencia de polarización. E, por tanto, hai que medir separadamente a resistencia de concreto e sustraerla, ese valor, da resistencia total que medimos. Por tanto, debe restarse a resistencia eléctrica do concreto del total de la medida. Isto se pode comprender para os que non son electroquímicos con o que se chama o circuito equivalente. Máis fácil de entender se pensamos que a resistencia de un aso a corroerse ou dun metal a corroerse é como unha resistencia eléctrica normal. Entonces, en la parte izquierda está o circuito que pode reflejar o caso do concreto e que temos unha resistencia, primeiro, que é a resistencia do concreto, e despois, en serie, tenemos outro circuito que ten a resistencia de polarización e a capacidade eléctrica da interfase. A capacidade é porque hai un retraso na señal. A señal se carga a superficie como se carga un condensador e, por tanto, hai un desfase entre que pásase a señal, que se impone a señal e que se recibe a resposta. Eso é a razón por la cual temos que esperar unos segundos para tener o resultado verdadeiro. A medida non é instantánea, porque no primer momento vamos a medir o condensador se descarga e despois só medimos as dos resistencias. Cando pasan un pouquiño de tempo, medimos a resistencia do concreto e a resistencia da interfase. Esa resistencia da interfase é a resistencia de polarización, que é inversamente proporcional á velocidade de corrosión. Por tanto, na medida real se mide primeiro o potencial para fijar bien os 10 milivoltios que vamos a aplicar, se mide luego a caída óhmica, que é o salto instantáneo do potencial, despois se mide a variación do potencial con o tempo durante 30 segundos ou 60 segundos e despois se resta a primeira caída óhmica, a primeira resistencia, e se obtiene a resistencia de polarización. Por tanto, sempre aqueles que non sean capaces de imaginarse a corrosión, imaxinen un circuito eléctrico que vai responder o paso da corriente como responden as resistencias e capacidades de un condensador normal. Bien, entonces, como facemos a medida? Pois primeiro temos, arriba na parte izquierda, tenemos que debemos pesar o metal, porque vamos sempre a calibrar a medida con a pérdida de peso real. Isto é moito importante, é a única maneira de saber que a técnica electroquímica é correcta e que, por tanto, as medidas son correctas. Primeiro medimos e pesamos as probetas, os asos, os metemos na celda de traballo ou no concreto, na argamasa, medimos e al medir podemos medir pasando continuamente, no solo con un salto fijo, sino podemos ir midiendo primero 1 microamperio, luego 2 microamperios, 3 microamperios. Vamos haciendo una rampa de variación do potencial con a corriente. De esa manera vemos que es lineal, como aparece na figura, que hai un salto lineal e, por tanto, con eso calculamos a RP. Da RP calculamos a velocidade de corrosión con a fórmula de Stern que está abaixo, tal como señala Daniela, e se medimos
todos os días o varias veces, veces, podemos al final integrar toda a área da velocidade corriente con o tempo, recuerden da lei de Faraday, e por T es culombios, por tanto, teniendo os culombios pasados por a lei de Faraday, que están abaixo, eu podo pasar de amperios a gramos. E, por tanto, esos gramos que eu calculo da área que he medido ten que coincidir con a pérdida de peso que obtengo al volver a pesar a probeta o aso que unha vez que he limpiado os óxidos. Por tanto, a lei de Faraday que falamos o outro día sirve para calibrar esta técnica. Y esta calibración se suele presentar en un diagrama donde tenemos o valor da resistencia electroquímica, RP, que neste caso está feito con a impedancia, pero da igual, o que é a pérdida gravimétrica e ten que dar na diagonal, que é do acordo entre unha ou outra. Casos que son importantes, que hai moitos errores en este momento que eu vexo, que cando hacemos o trazado da corriente con o potencial, al principio, debido ao efecto do condensador, a relación non é lineal, porque o condensador se está descargando. Por tanto, hai que esperar a parte lineal, como aparece na parte dereita da figura, e trazar a pendiente na parte dereita, non na parte que é curvada, que aí se ve o potencial. Isto tamén moi importante cando se mide con un salto fijo. Non podemos medir al primer segundo ou al segundo, hai que esperar 20 segundos ou 30 segundos que pase o efecto do condensador para poder medir. Aquí hai alguna en la cual, sin moito detalle, despois para os alumnos falaremos con máis detalle, se é posible, podemos traballar con disoluciones que vamos a simular a fase acuosa do concreto e que son máis fáciles porque podemos preparar distintos pHs, distintas cantidades de cloreto e podemos ir viendo como va o aso variando. O que é importante que aquí está é que o recipiente, o frasco, ten que ser de plástico, porque o medio alcalino ataca o vidrio e, por tanto, va a atacar o vidrio e o pH cambia. E cando temos agua en contacto con vidrio, se disuelve o sodio e, por tanto, temos pHs que cambian. É moito importante que sea a celda, non pode ser as celdas que venden e que son comerciales, ten que ser de plástico. E tamén o que facemos é que ponemos un aceite para aislar, porque senón, como é un medio alcalino, se carbonata. Este é outro error que moita xente fa, que non aísla o medio alcalino e a carbonatación é rápida e, por tanto, o pH cambia e é un error en moitos traballos que se leen. É solamente de marcar algunhas cuestiones. O tipo de corpo de proba pode ser moi diferente. Este é uno moi común porque foi posto fa moitos anos por unha publicación de ASTM, o puso na portada, esta corpo de proba, que é en argamasa, pero poden ser de moitas maneiras. Aquí o que facíamos teníamos dos electrodos iguales para facer a media da medida, e un electrodo no medio, que pode ser de grafito ou de aso, dá o mismo, como electrodo auxiliar. Outras veces, como se ve na parte que está señalando ahora Daniela, podemos utilizar o auxiliar, pode estar na mesma probeta e pode non ser necesario, porque pode utilizarse un aso como auxiliar e despois cambiar. Non hai problema en ello, pero si alguén quere ser moi riguroso, pode introducir un grafito no medio e utilizarlo como auxiliar. E se utilizan os potenciostatos comerciales ou, como xa veremos, os potenciostatos portátiles.
Este repetir o mismo. Aquí temos 4 cantidades de cloretos que foron añadidos na argamasa. Como ven, a velocidade de corrosión non é constante, a principio máis grande, despois pode baixar, porque a resistividade va creciendo, porque va fraguando a argamasa e, por tanto, a resistividade cambia e cambia a velocidade de corrosión, pero se eu quero comparar al final, o que teño que facer, que está na parte dereita, é hacer a integración da curva que está debajo de todos os valores individuales ao largo do tempo da medida. Esa área é a que va a ser igual se calculo a pérdida de peso, se eu mido a pérdida de peso. Como indicación, na recomendación RILEN que mostrarei despois, está aceptado, esta clasificación é aceptada en general, é que a velocidade de corrosión, se é máis baixa de 0,1 microamperio, que é equivalente se é máis baixa, non sei se aí é milímetro, se é unha micra, sí, porque iso é milímetro, se é menor de unha micra por año, a corrosión é despreciable. Eso é que todos os asos pasivos presentan valores menores, pero tamén o aso corroído, cando está nun concreto seco, presenta valores menores que unha micra por año. Por tanto, se considera o valor de corrosión despreciable. Pode haber corrosión, pero é tan pequena que non ten efectos prácticos. Entre 0,1 microamperio a 0,5, equivalente a 1 e 5 micras, o nivel de corrosión é baixo, entre 0,5 e 1, a corrosión entre 5 e 10 micras é moderada, e se temos máis de 1 microamperio centímetro cuadrado, que 10 micras ano, é alta. Xa veremos noutra clase que é porque 10 micras poden xa fisurar o recubrimiento. Como decís en brasileiro, o recubrimiento se entiende, o recubrimiento do aso. Por tanto, 10 é xa unha corrosión alta. Sempre hai que romper a probeta, extraer o aso, mirar, ver, hacer unha observación visual, ver se a corrosión é localizada, se é generalizada, e limpiar o aso para obtener luego a pérdida de peso con respecto a la inicial. E tamén é moito importante poder medir a disminución do diámetro. Es decir, podemos medir a pérdida de peso, pero nas estruturas reais non se pode medir a pérdida de peso, pero podemos hacer el peso equivalente midiendo a pérdida de diámetro. Es decir, cando falamos da pérdida de peso, esa pérdida de peso a puedo obtener si sé a disminución de diámetro. Por tanto, sé que é como un anillo circular con a distancia con a área, e podo calcular a cantidad perdida en unha distancia. Por tanto, é equivalente, cando falamos da calibración, falar da pérdida de peso medida con unha balanza, da pérdida de peso medida por a disminución do diámetro da barra. La resistividad. Pasamos ahora a hablar de resistividad. A resistividad é tamén basada na fórmula de Ohm. É a resistencia que opone un medio al paso de la corriente. Se mide se eu divido o potencial entre os electrodos dividido por a corriente. Eu podo medirla, como xa dixe, con a outra técnica, pero eu a podo medir desta maneira en que os electrodos ocupan o mismo espacio e a mesma geometría que teñen as caras paralelas de un corpo de proba de concreto. Por que é importante hacerlo así? Porque hai unha relación entre a resistencia que se mide e a resistividade. A resistividade é parámetro do material. E, por tanto, se mantiene, é un parámetro intrínseco o material, pero hai un factor que se chama factor geométrico
que é o que relaciona esa resistividade, que é un parámetro do material, con a resistencia que eu mido, que vai ser diferente se o corpo de proba é maior, é menor, a distancia dos electrodos. E no caso que os electrodos teñan a mesma geometría que as caras paralelas, que é unha geometría regular, entonces se chama un método volumétrico. Eu mido todo o volumen do corpo de proba e podo facer este factor geométrico. El factor geométrico é a relación entre a área de paso e a distancia entre os electrodos. Por tanto, xa veremos ahora que outras disposiciones de electrodos van a tener outro factor geométrico. Que mide a resistividade? A resistividade de un concreto mide, por un lado, a resistencia que opone a parte sólida, que esa non é conductora e ten unha resistividade infinita. Por tanto, si medimos unha resistividade finita, é porque estamos midiendo a cantidad de poros e a cantidad de auga que teñen os poros. E medimos o grado de saturación, como vou a mostrar. Medimos, primeiro podemos medir a cantidad de poros e despois o grado de saturación. Aquí está a lei de Archie, que está na parte izquierda, verán arriba que hai 3 casos teóricos e que deben imaginar con un concreto moi seco, decís concreto ou betao. Un concreto que está moderadamente ou con humedad e completamente saturado. En a parte dereita están as curvas que relacionan a resistividade con a cantidad de poros. É unha relación que foi proposta por Archie para as rocas e que hemos adaptado para o concreto. Esa relación que é potencial e exponencial, por decirlo así, pero a relación é unha potencia, é potencial, non é logarítmica, é potencial, quere decir que a resistividade do corpo de proba sólido é igual á resistividade da auga que está nos poros por a fracción volumétrica de poros elevado a un exponente. Esa fracción volumétrica é a porosidade en volumen. Por tanto, se eu no mesmo volumen cambio a cantidad de poros, me va a dar unha diferencia e a relación é sempre potencial. E na parte dereita abaixo he hecho un exercicio que he puesto que o valor da resistividade da solución de poros é 50 ohmios centímetro, que é aproximadamente unha media, e se teño unha porosidade aproximada do 10% e considero que o exponente é alrededor de 2, que é o normal, é un cuadrado, tendríamos a resistividade do concreto serían 5.000 ohmios centímetro. Por tanto, isto é o que é chamado factor de forma tamén, e que o desarrollou Archie para as rocas. Isto fixo para as rocas, pero hemos adaptado para o concreto da mesma forma. E, por tanto, dependendo da porosidade e do exponente, nos va a dar distintas curvas, pero todas da mesma forma matemática. A resistividade non é fija, a resistividade crece con o tempo e crece de forma paralela á resistencia mecánica. Todos conocerán que a resistencia mecánica ten tamén unha relación con a porosidade, foi explicada por profesor Vanderlei de Powers. Powers mostrou que hai unha relación entre a cantidade de poros ou bien a fracción de gel. Eso, por tanto, é o que refleja a resistividade. A resistividade tamén mide a porosidade e, por tanto, crece de unha forma paralela dependendo do tipo de cemento con o tempo. E cando falamos de unha resistividade do concreto, por tanto, falamos da resistividade estandarizada a 28 días en las condiciones húmedas da resistencia mecánica. Si no, hai que decir si o concreto está seco, está húmedo, que edad ten. Pero si falamos en general,
estamos falando do valor estándar a 28 días nas condiciones de concreto saturado. Teniendo eso en cuenta, aquí temos os rangos de corrosión, de riesgo de corrosión. Que nos dá a resistividade? É cuantitativa, pero non mide a corrosión. Xa veremos que podemos deducir dela a corrosión, pero de momento o que nos dá é o riesgo. E nos dá o riesgo porque nos dá o grado de saturación do concreto. E como xa vimos, por a lei de Archi, se está máis cheo ou máis vacío os poros, nos va a dar un cambio na resistividade. Estos son os datos. Están puestos kiloohmios centímetro e para pasar a ohmios centímetro creo que hai que dividir por 10 ou multiplicar por 10. Multiplicamos por 10 e temos ohmios metro. Por tanto, 1000 ohmios metro a 500, o riesgo é moi baixo. Si está entre 50 e 20 kiloohmios centímetro, o riesgo é moderado. Podemos pensar que está seco si ten menos que 20 kiloohmios centímetro. Para medir, hablábamos do método volumétrico, tamén chamado método directo, en el cual os electrodos geométricamente son regulares e se adaptan perfectamente a un corpo de proba regular. Podemos medir en un disco, como está puesto arriba, podemos medir no cilindro da resistencia mecánica, e os electrodos poden ser mallas de inoxidable, poden ser trozos de metal, poden ser trozos incluído o papel de aluminio. Sempre ten que tener un moi buen contacto mollado, por iso ponemos unha esponja entre o metal e o concreto para que a interfase este ben mollada, e un peso encima da probeta, un peso que é blanquiño aí, para que haga peso e haya un buen contacto. E podemos medir, por exemplo, neste caso de aquí abaixo, como xa mostrarei, é unha fuente de corriente, unha fuente de potencial na dereita, e 2 milivoltímetros, un para medir o potencial e outro para medir a corriente. Podemos tener un instrumento comercial ou podemos tener, como xa mostrarei, o que chamamos un handmade ou un resistivímetro feito en casa. O outro sistema é o método das 4 puntas. Como ven abaixo, está ben mollado para facer a medida. Estos son instrumentos comerciales que teñen 4 electrodos que aplican a corriente por os electrodos externos e miden o potencial con electrodos internos. Por iso é as 4 puntas. Este é o método que é conocido como método de Wiener e que se utilizou inicialmente para os suelos e, por tanto, se ha adaptado ao concreto. Non é o mismo, pero se ha adaptado ao concreto. Foi desarrollado tamén para os suelos. Este é o resistivímetro que chamamos caseiro, que en España varios laboratorios teñen, porque en España hemos feito campañas de medida con 100 laboratorios, moitos non compran o resistivímetro, eles o fan. É unha maneira de entender a medida. Hai que facer a sonda, o facemos con 4 electrodos, está na parte de arriba, con 4 barriñas, que ponemos unha esponja na punta para que este mollada e poda facer bon contacto, e unha goma para sujetarla. Esa é a sonda, e despois con unha batería que está abaixo de 5 voltios, que está aquí, pasamos unha corriente, isto sería medida en corriente continua, e medimos con 2 milivoltímetros a corriente que entra por os exteriores e o potencial que se mide nos interiores. Si se mide con corriente directa, na norma europea, na norma de Alcompat, que xa existe, poden baixar da web de Alcompat, se dice que ten que medirse antes de 5 segundos, porque a medida da resistividade, como expliquei primeiro, é inmediata e, por tanto, hai que medir moi rápido, senón os electrodos se polarizan.
pero se eu mido nos primeros 5 segundos o mido con alta frecuencia, entonces mido solo a resistencia que chamamos ómica, a resistencia do medio. Por tanto, se miden así, ten que medir no primer segundo, segundo, por tanto, hai que estar moi atento para tener o primeiro ou segundo dato da medida. Se non ten registrador, se ten registrador é máis fácil. Este é un método de medida que hemos desarrollado nosotros e que está dentro do corrosímetro portátil que está aquí puesto, e que o GECOR, e que despois falarei, vou chamarle un corrosímetro portátil, e que é un método que sirve porque en este caso é un solo electrodo. Este é un método tamén moi conocido no campo dos suelos, que se chama o método do disco. En este caso, o valor da resistencia, he olvidado decir que no caso, podes ir para atrás, perdona, que está aquí puesto en este, que en este caso o factor geométrico das 4 puntas é o valor da resistencia por 2 veces pi e por a distancia entre os electrodos, que neste caso é 5 centímetros. Por tanto, cuando temos 4 electrodos no utilizamos la distancia y el área, sino que utilizamos 2pi A, sendo A distancia entre os electrodos. Bien, no caso do disco, si vamos ahora na siguiente, si utilizamos solo un disco, en este caso a relación é 2 veces o diámetro do disco. Si tenemos el diámetro del disco, 2 veces el diámetro del disco e a relación entre o potencial e a corriente nos dá a resistividade, porque en realidad está midiendo una esfera, como pone aquí no color amarelo, está midiendo una esfera debaixo do disco e, por tanto, 2 veces o diámetro ten que ver con esa área que é afectada. Esta figura me sirve para decir que cando medimos, si medimos encima da barra, a resistividade que se mide é unha mezcla do concreto e da barra. E, por tanto, é mellor, se medimos a resistividade, medir fuera das barras, porque senón a corrente pode ser tomada, en este caso é forzada. Con o método do disco, eu forzo a corriente pasar a través da barra e, por tanto, é mellor ponerse fuera da barra, como se ve aquí na parte izquierda, que o disco é entre as dúas barras, porque se pongo encima da barra estou midiendo en parte o efecto do aso, moito importante quitarlo, porque senón a resistividade sale máis pequena, porque a resistividade da barra é moito pequena. E máis a outra, que isto é unha figura, espero que salga, non sale a figura? Aquí está. Para decir que a diferencia de resistividades, este é unha serie de concretos para prefabricadores, e os dois que teñen a resistividade máis alta son concretos que ten silica fume, humo de sílice, e, por tanto, para resistir os cloretos, un dá 47 ohmios metro e 100 ohmios metro, por encima de 100 ohmios metro, a posibilidade de corrosión é moi baixa. Sin embargo, os outros, que distintos tipos con distintas dosificaciones, daban resistividades moito máis baixas. O humo de sílice, ou a ceniza volante, ou a escoria, produce un aumento moi importante da resistividade. Medidas in situ, esta xa é a última parte que vou a intentar facer máis deprisa. Estas son que quedan aí as recomendaciones RILEN, as recomendaciones RILEN, donde se explican os 3 métodos, el del potencial, el de la resistividade, el de la polarización lineal, e tamén o caso dos sensores. He puesto tamén de Alcompat a web, porque aí poden baixar, creo que gratis, baixar as normas as recomendaciones de Alcompat, onde están descritas estas técnicas.
En español están descritas. Tamén en portugués, creo que en inglés no, pero en español e portugués están. É importante, como xa dixe, en situ, hai que localizar primeiro onde están as barras con un pacómetro, con un pachómetro. Aí estamos localizando as barras. E despois hai que facer a conexión. Hai que limpiar un pouquiño, se o aso está corroído, hai que limpiar un pouquiño para facer a conexión con a barra. E aquí que estamos en unha playa, tamén estábamos limpiando o musgo que está por encima, para facer un contacto mellor e poder mojar. Aquí hai que mojar bastante para que todo o primer milímetro. Non pense que a auga chega á armadura, tarda días en chegar. Isto vai mojar ben o primer minuto, o segundo minuto, milímetro, para que haya un buen contacto. E despois distintos vistas da conexión, como podemos facer a conexión á barra. O potencial, a seguinte, o que vamos a medir é simplemente o potencial eléctrico do aso a través de unha referencia que xa o profesor Gibson xa falou de como se mide. Vou a ir máis deprisa no potencial. O detalle que é importante é cando medimos, non medimos cerca da barra e, por tanto, estamos midiendo un potencial que non é exactamente o mismo da barra. Aí está unha figura que é de Bernard Elsener, da figura que está na recomendación Rillen, e, por tanto, cerquiña da barra, ou se medimos en disolución, o potencial va a ser diferente. Na superficie está máis atenuado o potencial. E arriba temos a escala de valores que están nas recomendaciones, que pode ser que pensamos que está pasivo, que a corrosión non é completamente segura ou que hai un alto riesgo de corrosión. E o que é típico son figuras de Elsener, da recomendación Rillen, que pode facer mapas de potencial. Bernard Elsener alertou porque fixo moitas mapas que están na parte dereita abaixo, no que o límite entre riesgo de corrosión alto e baixo non é o mismo todas as estruturas. Depende do tipo de estrutura, do espesor de recubrimiento, da humedade da estrutura. E o que está proposto na recomendación Rillen, recomendado por Elsener, é hacer con papel estadístico a probabilidade acumulada, facer o mapa e despois colocarlo de tal maneira que temos a cantidade de medidas que temos, un control estadístico do potencial e do número de medidas de cada potencial. E no caso da parte pasiva, ten unha pendiente que é diferente da parte activa e, por tanto, o límite entre actividade e pasividade para cada estrutura pode calcularse desta maneira. E con estes diagramas, como el fixo a parte dereita abaixo. Eu añadido arriba na dereita un caso de uno en el cual casi todo es pasivo e, por tanto, non temos claramente a diferencia entre activo e pasivo. Pero unha maneira de axudar para saber cual é a diferencia de pasivo e activo. A resistividade, como xa diximos, a resistividade nos va a dar o grado de saturación do concreto. É unha medida fácil e inmediata e podemos facer mapas. Na izquierda está o profesor Ennio Pacini no Maracaná, midiendo a resistividade do concreto. E aquí en medio é un colega que estaba midiendo nunha das pontes en Galicia. E podemos facer mapas de resistividade ou mapas conjuntos mixtos de potencial e de resistividade. Eso nos va a axudar a detectar as zonas que están máis corroídas e menos. E o riesgo de corrosión, pero só o riesgo. A única técnica que va a dar a velocidade é a RP. Cual é o problema cando vamos a medir a polarización lineal en unha estrutura real? Que
o tamaño é infinito e que non sabemos a área. E que cuando aplicamos a corriente, si tuviéramos un electrodo do mismo tamaño que a estructura, a distribución de corriente sería homogénea, como aparece na figura de arriba, na viga que está aí. Vemos que todas as corrientes van a ser paralelas porque é unha distribución homogénea. Pero se o contraelectrodo, o electrodo auxiliar é pequeniño con respecto ao tamaño total, a corriente se distribuye homogénea debaixo, pero é non homogénea nas partes laterales. O que alcanza a corriente nas partes laterales chamamos longitud crítica, varía con lo mismo que hemos dicho antes, con a humedade do concreto, con o grado de corrosión da armadura. Esa longitud crítica non é fixa e, por tanto, non se pode medir en estruturas reales con os potenciostatos de laboratorio. E non se pode medir se utilizamos solo un electrodo aislado sin más, a menos que utilizamos unha serie de ecuaciones para calcular a longitud crítica. Eso é importante, non se pode porque hai corrosímetros que se venden que non ten en conta a longitud crítica ni falan dela e dicen que miden a corrosión. Non sabemos se é unha caja negra ou que é, pero non mide bien a corrosión in situ. Para medir bien in situ hai que tener un anillo de guarda, que é un segundo electrodo auxiliar alrededor do primeiro, e que é controlado con dos electrodos que están en medio de os dois, que están vermello aquí, en vermello, e que cando aplico a corriente con o central, con esos electrodos, sé canto a corriente tengo que aplicar no exterior para que a corriente quede confinada na parte justo debajo do central, do círculo que pasa por esos electrodos e, por tanto, tengo unha distribución homogénea da corriente. Isto que chamamos o confinamiento modulado. Tamén hai aparatos comerciales que ten un anillo de guarda, pero que non modulan o anillo de guarda. É o caso do Galvapulse. O Galvapulse non modula. Os fabricantes saben, porque eu xo dicho directamente, que non miden bien, pero o siguen vendendo o aparato. Non modulan bien e non corrigen bien. Que pasa se non corriges, que está na parte de abaixo aquí á dereita, que depende das condiciones, podes tener unha distribución que non é xusto debajo, que pode ser máis larga ou máis pequena, e, por tanto, é erróneo esta manera de medir. Temos que tener esos dos electrodos que controlan o exterior para poder medir bien. Outro problema con o electrodo, sin solo hai uno e non confinamos, é que non sabemos localizar a corrosión localizada. Cando unha zona da estructura se corroe moito, drena todos os electrones e, por tanto, casi toda a corriente vaise a esa zona corroída, hasta unha distancia de 10-20 centímetros pode ser. E, por tanto, si non sabemos bien onde está, solo si confinamos e vamos moviendo, podemos localizar onde está a corrosión, porque a zona que está pasiva intercambia moi poucos electrones, por lo tanto, non drena moitos electrones, moita carga. Sin embargo, a parte corroída drena moita carga. Por tanto, eso é importante saber que para localizar a corrosión temos que trabajar con confinamiento, si non, non localizamos. Bueno, estos son ejemplos simplemente de medida que no corrosímetro portátil que va dando toda a figura. Incluso podemos medir en concreto que non é liso no exterior, porque a esponja permite que podamos colocar o electrodo ou a sonda de tal manera que finalmente podemos medir. E arriba é con o profesor Pacini midiendo no Maracaná. Aquí
para volver a insistir, eu podo na estrutura real e teño que facer a medida da pérdida de diámetro nas zonas que estén corroídas para comparar con os valores que obtengo. Podo comparar con a escala que me va a dar nivel de indicador de riesgo de 1 a 4, como señalamos antes, temos a escala, os valores de velocidade de corrosión, eso é unha idea, pero despois temos que ir a medir, e xa mostrei o outro día que podo saber os años de propagación porque sé onde está o frente de cloretos ou o frente carbonatado e podo calcular cantos años ha habido corrosión porque calculo primeiro cando chegou o frente de carbonatación ou o frente de cloretos a barra e o resto é a fase de propagación. Por tanto, se eu divido a pérdida de diámetro que mido directamente por os anos de propagación, eu teño a velocidade de corrosión en micras año. Por tanto, é posible medir, e para medir así non necesita ningún aparato. Isto pode facerlo cualquier enxeñeiro que sea inspector. Pode facerse, non se necesita ningún aparato, ten que tener acceso á armadura, claro, directamente, pero pode medirse directamente para ter unha idea da velocidade de corrosión e poder hacer predicciones de futuro. Bien, esto es simplemente unha escala que xa publicamos hace tiempo das 4 niveles que despois aparecen nas recomendaciones RILEN, debaixo de unha micra por año a corrosión é despreciable, e aquí dice que se pode encontrar tamén nos concretos secos, entre 1 e 10 micras, e por encima de 10 micras a corrosión é alta ou moi alta. E de aquí aparece a escala de velocidades de corrosión media que con las clases de exposición europeas e do Model Code, creo que outro día tamén presentei os valores medios que son esperables en función da humedade de cada clase de exposición. As clases de exposición se diferencian en el caso de carbonatación por a cantidad de humedad, e as clases de cloretos se diferencian por a humedad e por o contenido de cloretos. E, por tanto, estos valores medios que se dieron ya no manual Contebect ahora han sido adoptados a nivel europeo para hacer predicciones do período de propagación. Para terminar, que hai sempre unha relación entre a resistividade e a velocidade de corrosión. Por tanto, se pode utilizar na estrutura real, eu podo medir con as 4 puntas ou con el corrosímetro portátil a resistividade, e sempre debo situarlo no diagrama de velocidade-resistividade, porque me va a dar a situación, a condición desa estrutura. Podo despois comparar no laboratorio se he sacado testigos, e podo extrapolar cando este saturado o concreto. Se eu nos testigos os meto en auga despois ou extrapolo a resistividade mínima que obtengo en saturación, eu podo saber cual va a ser a mi resistividade máxima en ese concreto, e podo facer escenarios de predicción de que vai pasar nesa estrutura no futuro. Hai unha dispersión grande porque están todas as estruturas aquí mostradas, pero para cada estrutura a relación é bastante unívoca. Parece que hai moitos, pero na mesma estrutura a relación pode extrapolarse, e sabiendo a relación teórica se pode trazar unha paralela a ese comportamiento teórico. Creo que é un caso, e xa terminamos para que non sea... Sí, este é un caso de a izquierda, un caso real de unha estrutura por debaixo de 0,1 microamperio. Non teño que ter moito cuidado porque, claro, está pasivo, por tanto, podo tener distinta resistividade, pero está pasivo. Por iso a resistividade vale bien si está corroído, pero si está pasivo non dice nada, porque todas as velocidades son baixas
a pesar de que cambie a humedade a resistividade con a humedade. A relación teórica entre humedad y velocidad de corrosión está aquí y también 26 milivoltios. Es una coincidencia que ten unha base teórica que non vou a explicar, pero é o mismo. A relación entre velocidade de corrosión e resistividade é similar a que habíamos falado antes da polarización lineal, o valor é o mismo. O diagrama, no centro está o diagrama general de extrapolación que está na recomendación RILEN de cando mido unha estructura real como extrapolo para obtener o valor máximo. E xa non máis as preguntas, porque non sei se teño máis, pero é suficiente por hoxe e non ser máis tarde. Daniela, sí. Sí, tenemos 2 preguntas. Marcelo Medeiros. Sobre a técnica de RP, ele tem desarrollado estudos de corrosión y siempre queda la polémica sobre el valor de 0,1 para una división entre o estado pasivo y o estado ativo de corrosão. Em alguns dos estudos dele, o concreto sin contaminación, después de 6 meses de producido, el valor llega a 0,2. Utilizando el equipo G-Cordace, los valores que reportan es 0,1, no baja de 0,1. Él pregunta, a pesar de que, que la tabla de recomendación de la RILEM presenta el valor de 0,1, como crivo, eu não sei qual é essa palavra, como crivo de transição entre corrosão desprezível e corrosão ativa. É correto considerar como crivo o valor de 0,2, tendo em conta que existe o fator de erro 2 inerente à fórmula de Stern, quando se adopta B igual a 26? Moito obrigada, Marcelo. Sí, ese é un punto bon para decir. Sempre decimos 0,1, 0,2, pero despois olvidamos porque é intrínseco. Todo o que has dicho está ben. Eso está na recomendación RILEN. É 0,1 o 0,2 o 0,05. O que pasa con o 0,05 é que si ponemos a banda nas figuras, si ponemos a banda, pode ser unha banda demasiado grande, por tanto, deixamos entre 0,1 e 0,2 como límite. Sí, eso é conocido, está desde o primeiro de mis traballos e tes toda razón. Decimos 0,1, pero implícitamente 0,2. Pero tamén é importante saber si por exemplo, si é porque estamos nunha estrutura real que está seca, 0,2 pode significar corrosión baixa nese momento, pero está corroído. Por tanto, hai que pensar que estamos no límite alto e que pode corroerse en cuanto a auga sea un pouquiño maior. Entonces, teóricamente, sí, nas recomendaciones se habla da banda entre 0,1 e 0,2. Por ejemplo, para inhibidores consideramos que el inhibidor efectivo cuando da valores menores de 0,2, pero para falar en general falamos siempre de 0,1 cando comparamos con 1 e con 10, porque si no tendríamos que estar todo o tempo diciendo 0,1, 0,2, 1, 2, 10, 20 como os límites. Para ahorrar ter que repetir, dicimos eso, pero tes toda a razón. Moito obrigada por axudar a determinarlo. Non hai polémica, está aceptado en todas partes do mundo, pero unas veces está explícito o 0,1, 0,2 e outras veces olvidamos e non decimos 0,1, 0,2. Cristiana, professora, pode comentar sobre a utilização do capilar de Lugin nos ensaios eletroquímicos em solução de poro para reduzir a resistência da solução? Você recomenda? Bueno, moito obrigada tamén por a pregunta, é moito interesante. O capilar de Lugin é un sistema que se utiliza na electroquímica básica. Por tanto, pode utilizarse en caso de trabajar sobre as soluciones de poros.
Eu non recomendo porque eu utilicei o capilar de Lugin e me llevei unha sorpresa enorme, porque introduce unha resistencia no circuito, porque é un capilar largo con unha área de paso moito pequena. E, por tanto, non veo, a pesar de que non fixe o estudio máis detallado, pero me preguntei por que o utilizan os electroquímicos básicos. En este momento é menos e menos utilizado o capilar de Lugin. Hai máis micro mapping, porque se acerca alá. Pero o capilar de Lugin permite medir o potencial cerquiña da superficie, por tanto, é un potencial local máis correcto, pero cuidado, si pasas corriente, ten unha resistencia moi alta. E só serviría para medir o potencial. Si vas facer unha curva de polarización ou unha polarización lineal, tes que quitarle a caída óhmica. A última pergunta, já que estamos cortos do tempo, a Maria pergunta se a correção da geometria usada no método de resistividade de Werner, que também está na norma europeia, pode ser usado quando é usado o método volumétrico. No, el método volumétrico ten su propio factor geométrico. O método volumétrico ten o factor geométrico que é a área de paso e a distancia entre electrodos. Por tanto, si tú mides a resistividade na superficie ou mides con outra geometría, tes que ter tu factor geométrico. O factor 2πa é para unha superficie infinita. E tamén olvidei, agradezco a pregunta, porque si vas a medir nun corpo de proba que é finito, na norma aparecen o factor de forma, que é outro factor, por o tamaño do corpo de proba. É distinto un cilindro que un cubo. Entonces, tes que tener en contra o factor geométrico, pero o medio é finito e, por tanto, tes que aplicar o valor infinito, outro factor, que é o factor de forma. Pero o factor geométrico depende da geometría particular e o método volumétrico ten su factor geométrico que é área de paso, distancia entre electrodos. Geometría regular. Ok, acho que é isso aí. Até a próxima semana. Muito obrigada a todos. Muito obrigada.